consta de 8 puntos na orde do día. O primeiro punto, dación de contas da resolución da alcaldía dende o 20 de decembro de 2024 ao 31 de decembro de 2024 e dende o 1 de xaneiro de 2025 ao 23 de xaneiro de 2025. Resolución 1694/24 do 20 do 12 do 2024 a resolución 752/24 do 30 de decembro de 2024 e resolución 01/25 do 7 de xaneiro de 2025, a resolución 86/2025 do 23 de xaneiro de 2025. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Moi ben, pasamos ao seguinte punto, dación de conta do persoal eventual. Como sabedes, temos dúas persoas, que é o que marca ou permite a lei. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Moi ben, pasamos ao terceiro punto, ditame da proposta da alcaldía de aprobación do POSPLUS 2025. Bueno, neste caso, un pouco por motivos de pragmatismo, rapidez, efectividade e xestión, que al final é a nosa xestión, decidimos destinar un total de 1.094.126,34 a gasto corrente, concretamente a electricidade e auga. No POSPLUS incluímos un asfaltado no viario municipal de San Domingo a Luou, non sei se os situades na iglesia de Luou, a man dereita, según xirades, todo para esa cruz, digamos, que é a carretera que falta, é o que queremos meter no POSPLUS complementario. PSCT, por favor. Sí, a ver, en total no documento que achegas, sería 1 millón de euros dedicado a gasto corrente, porque, claro, realmente en esa obra que ti propós, perdón, Lucía, que fomos tan rápido que teño que abrir o documento, pero, bueno, de memoria lembro, era como medio millón do 2025, medio millón do 2024, logo son, bueno, esa obra ni siquiera chegaba a medio millón, a outra que plantexas. Entón, claro, ti dis que por practicidade, e eu entendo que hai unha parte do POS que ten que ir a gasto corrente precisamente porque a luz subiu e a auga tamén se gasta moito nun concello, pero claro, 1 millón de euros non se levou o ano pasado 1 millón de euros, nunca se levou tanta en cantidade para gasto corrente. Claro, gasto corrente ao final, lo mismo pagas a luz que o mismo, non? Quero dicir, o gasto corrente non ven a pleno e tú non nos informas dos gastos que faz de gasto corrente. Explícame, se tú nos detallaras unhas obras, ou ti dixeras, eu este gasto corrente vou non dedicar íntegramente a isto, pero ti unha vez que o gasto corrente o teñas aí, tú me dices que vas pagar a luz, vale, pero igual non a pagas. Explícame, se ti especificas as obras que vas facer, pois nós podemos debatilo, para eso estamos aquí no pleno, para decirte estamos de acordo, non estamos de acordo. Se ti metes 1 millón de euros nunha especie de caixón desastre, pois claro, aí nós, como oposición, perdemos o control deses cartos realmente. A mí pareceme que hai un pouco de falta de transparencia en ese sentido. BNG. Bueno, boa tarde. Nos estamos bastante de acordo co que propón a compañeira. Ademais que, máis que nada, porque nos parece unha forma de facer un pouco trampa, porque destinamos unha serie de cartos a gasto corrente, entón liberamos esos cartos propios de gasto corrente para facer outras cousas e decimos todo o facemos con fondos propios. Claro que sí, porque hai 1 millón de euros que nos dá outra administración, pero tamén se poden facer os POS como se facían de outra forma, especificando as obras e que podamos decidir ou polo menos ter algo que decir sobre elas. Desta forma, aí ven o punto de concordancia coa compañeira, non temos nada que decir. Simplemente é a vosa gestión, entendo, tendes a maioría absoluta e faredes o que queirades, pero non digades que sodes un goberno dialogante ou cousas destas, porque a nós non nos preguntades non nos decides absolutamente nada. PSOE, por favor. Boas tardes. Bueno, eu non me queda máis remedio que concordar porque opinamos todos o mismo, é dicir, por un lado, suliñar a aportación importante que fai a Diputación todos os anos, máis de 1 millón de euros, que son benvidos en todos os concellos, especialmente nos en Teo os recibimos moi agradecidos, pero sí me parece tamén exagerada a cantidade destinada a gasto corrente respecto a unha sola obra, en este caso que se menciona. Por tanto, bueno, a nosa posición vai a ser a abstención.
Bueno, pois, basicamente isto é unha cuestión de xestión. Como moi ben dicía o portavoz do BNG, temos a maioría absoluta, por lo tanto, podemos xestionar que do que se trata cando se acaba a maioría absoluta de executar un programa como considere o que está gobernando, o que lle deron os veciños a maioría absoluta, como este caso. No, sento dicirche que cando se destina, por eso se pon a cantidade fixa, é obrigatorio por lei, para eso se fai, se non diríamos 1 millón de euros para que sexa. No, temos a obriga e así o pon o que é a proposta, medio millón e pico para luz e medio millón e pico para auga. Está pechado e é obrigatorio, se non, insisto, non teríamos que poñer os conceptos, nos obrigan a poñer os conceptos precisamente para que a Diputación teña control e saiba que ese diñeiro va aí onde decidimos destiñarlo. Eso por un lado. Despois, Maite, insistes en decir o da Diputación, que me parece moi ben, eu entendo, lóxicamente, tedes que intentar tirar por donde sexa, pero tamén dicirte que os seus cartos corresponden a Teo. Está o sistema así, nos lo dan a través da Diputación, pero non é que a Diputación nos regale nada. Eso será cando fagamos un convenio. Pero, bueno, de momento xa sabemos que en verano vinieron a presentar unha obra de 2016 e está totalmente paralizada. Poderían, bueno, a ver se ti podes aí intentar botarnos un cable a todos os teenses. Entón, bueno, deciros eso, que basicamente é unha cuestión que permite además a lei, non hai por que facerlo como se veñía facendo hasta o de agora. Evidentemente, os proxectos que van ao POS son máis complicados que os que facemos aquí con fondos propios, polo tanto, este é o diñeiro que lle corresponde a Teo e nós o queremos organizar así, que é o que vamos a facer. Non hai ninguna cuestión máis. Cuestión de transparencia, hombre, máis transparente que a propia Diputación saiba onde van os cartos, xa me contaráis. Bueno, alguna cuestión, PSCT? No, ti dis que é legal, eso nunca estivo posto en dúbida. Ahora nos dicimos que como oposición, penso que xa estamos todos de acordo, a nos non nos parece transparente, porque efectivamente, claro que vas a destinar a luz, pero entón o gasto corrente que levabas nos orzamentos quedache liberado, quero dicir, isto non che vou explicar a ti que sabes perfectamente como funciona o orzamento municipal, e con ese liberado é verdade que nós perdemos o control. Nos perdemos o control. Ti tes a maioría absoluta e sempre te escudas niso, que efectivamente que a tes. Ahora tamén se podía ter maioría absoluta e ser máis transparente. É dicir, eso podría ser. Ti non o levas por esa vía. Perfecto, perfecto. A maioría absoluta permítecho. Agora, nós estamos che reclamando, en este caso, máis transparencia. Nada máis. BNG? PSOE? Bueno, pues, María, contestarte que non, volves a equivocarte. Estos son cartos públicos, vos recibides unha relación en que se gasta todo o diñeiro cada X tempo, podedes ver as facturas, podedes falar con tesorería, cos departamentos de intervención, non vexo onde está, son cartos públicos, están suxetos á lei. Eso que estás dicindo non é certo. Non é certo. Ten todo o diñeiro que hai aquí, ten unha trazabilidade, por lo menos dende fai 1 ano e medio hasta aquí. Asegúrocho, e cando queras podes pedir, preguntar, sempre te convidamos a que fales con tesorería, con intervención, cos técnicos, con quen queiras. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor, votos en contra, abstencións, 8 abstencións. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 4, ditamen da proposta da Alcaldía de corrección de acordo plenario do 26 de decembro de 2024 para a solicitude de POS Plus adicional 1/2025 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Cerqueiro, por favor. Boa tarde a todos. Como xa informamos no día nas comisións informativas, pois simplemente hubo un erro humano a hora de xestionar a documentación do POS, había que marcar un apartado que non se marcou e simplemente, por eso teremos hoxe aquí a modificación desa documentación, nada máis. PSCT, por favor.
Sí, bueno, entendemos que entón está, tal como nos explicou Cerqueiro nas comisións, que foi nada máis que un error de forma, que non cambia o fondo. Imos votar a favor. BNG, PSOE. Vale, sí, foi un error humano, xa explicamos nas comisións. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto. Bueno, aquí temos que votar no punto número 5, votar a inclusión na orde do día. Porque, bueno, é a proposta da Alcaldía da cesión de parcela á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia Sociedade Anónima para a construción de vivendas de promoción pública. Como xa sabedes que temos comentado aquí, hemos solicitado á Xunta de Galicia que se construa vivenda pública en Teo. Lóxicamente, a Xunta de Galicia ha aceptado a parcela que lle propoñíamos para esa construción de vivenda, precisamente para ter posibilidade de que a xente de Teo poda acceder á vivenda máis facilmente. Por lo tanto, ahora vamos a votar e despois explicamos, se queredes, a inclusión na orde do día. Votos a favor para a inclusión? Outra vez. Abstencións? 3. Vale. Bueno, pois queda incluído na orde do día. Ben, bueno, entendemos, como dicía, que tal a vivenda tal e como se indica tamén na Constitución española, norma de normas, que dende o Partido Popular respetamos como marco xurídico que é, polo tanto, respetamos e intentamos cumplila ante o negacionismo de outros grupos políticos, pero, bueno, esa xa é outra cuestión. Dende logo, dende Teo, este Executivo intenta atender e garantir o dereito a unha vivenda digna e adecuada, tal e como reza, insisto, a Constitución. Entendemos que unha obriga das administracións públicas, evidentemente, a local é a que máis limitacións ten para poder cumprir con ese cometido, pero dentro das nosas posibilidades cumplimos con esa, intentamos favorecer e aportar o noso graniño de area con esta cesión que vamos a facer, na que solicitamos, insisto, a Xunta de Galicia, construción de vivenda pública. Co fin, sobre todo, como dicía antes, de que a maior parte dos teenses podan acceder a ela, e seguindo coa política de crecemento que temos proxectada para Teo. Sabedes que estamos traballando en varios eixes para lograr ese crecemento, como, por exemplo, o polígono industrial, que está en marcha, a dotación de servicios básicos como ese novo centro de día, conservación das infraestructuras existentes, como a reforma integral do colexio, igrexa e escalo. E, tamén entendemos que, evidentemente, é unha responsabilidade compartida por todos os poderes públicos, é unha necesidade urxente que nós non imos a dilatar máis no tempo. É verdad que esta parcela xa estuvo en tempos do bipartito a nome da Xunta de Galicia precisamente para construir, pero que, non chegou a término esa construción de vivenda. Como dicía, unha responsabilidade compartida que implica exercicio das competencias de cada unha das administraciones, é dicir, a local, que xa estamos aportando con ese terreo para favorecer a construcción, e coa Xunta de Galicia, que adquiere ese compromiso. Por lo tanto, esta é un pouco a proposta que facemos, xa que esta competencia, insisto, debe de facerse de maneira coordinada por todos os actores. E nós, lóxicamente, non nos imos a poner de perfil, porque consideramos que é unha cuestión importante. PSCT, por favor. A ver, aquí con respecto a esta proposición, hai como 3 partes, non? Primeiramente,
porque chega por proposición da alcaldía e non chega a tempo como para leválo ás comisións, porque eu xa sei que ti estás en maioría e sabes que isto vai sair, obviamente, sabémolo todos, pero nós aquí temos un papel de oposición, gustaríanos ter esta información, gustaríanos ter o tempo para poder debatelo. Entón, bueno, traes unha proposición de alcaldía que sabemos que vai sair, pero entenderás que hai unha parte dos grupos municipais que nos gustaría ter tempo para falalo, incluso con vos, para debatelo, etc. Isto con respecto á proposición. Con respecto á cesión, nos imos votar a favor. Estamos, por suposto, de acordo de que se cree vivenda pública. Agora non é unha cesión, un folio en branco. Entendemos que, e iso formaría parte do debate previo, se se pudera ter tido, que haberá que poñer unhas condicións para esa vivenda, ou que o Concello pode, polo menos, propoñer unhas condicións para esa vivenda, pois que sexa para a xente nova, que sexa para a xente vulnerable, que ten problemas para a adquisición. É dicir, non sei a ese nivel se vos plantexastes algo así á Xunta ou non. Como non houve debate, non o sei, por eso estou plantexando agora. E por outra parte, que ti mesma o acabas de poñer de relevo, é difícil non decatarse de que a Xunta de Galicia ten unha política cando en teo gobernan os partidos e outra cando non, porque efectivamente isto xa foi unha vivenda da Xunta, no bipartito, que cando o PP chega á Xunta, ao goberno de Galiza, decide recuar. E agora, que casualidade, despois de tantos anos que volve a gobernar o PP, de repente volve a haber financiación para Teo. Ti me dirás que non sabemos pedir, e eu te direi que a Xunta de Galiza non actúa con arbitrariedade. E creo que cada día é máis evidente, pero bueno, ti me miras con ese sorriso, obvio, dache igual para a xente que creemos na democracia e na distribución xusta dos recursos, pois é amolante, é frustrante. Benega. Bueno, nos con respecto a isto, simplemente decir que evidentemente estamos a favor da vivenda pública, non da especulación que a vivenda pública. Temos que decir, porque gobernábamos nós en 2006-2007, que este terreno xa fora cedido á Xunta para construir o centro de día máis vivenda social. Ese centro de día e, bueno, ese proxecto que vostede dixo varias veces cando non estaba gobernando, que era ruinoso e que era unha desfeita e que non había por onde collelo, pois agora volvemos a dar a mesma parcela, con un valor alto, para solo vivenda social e gastamos un montón de cartos públicos, ainda que non sexan do Concello directamente, pois son da Xunta, tamén os poñemos nós, en comprar outra edificación para facer un centro de día, que xa falaremos deso. Volvo a decir o mismo, estamos a favor da vivenda pública, non da especulación, pero tamén teño que decir, e sería irresponsable se non fixera, que cando algo parece unha cacicada, suele ser unha cacicada. PSOE, por favor. Vamos a ver, por supuesto, y como o resto de grupos aquí presentes, todos estamos a favor de que, e somos conscientes de que hai moita necesidade de vivenda pública. E estamos de acordo en que se cree vivenda pública, si en Teo millor, o que si nos gustaría, como comentou María previamente, que ter sido máis informados antes, vale? A proposta chega moi tarde, con moi poquinha información, e hai unha cousa que sí que me sorprendeu. Entendo que polo que levamos falando todo o pleno, e xa se falou en máis plenos, polo tema da maioría absoluta, pero eu antes de entrar a pleno xa vin publicado en prensa que o Concello de Teo vai aprobar esta proposición de vivenda pública. Me parece, como mínimo, unha falta de respeto hacia o resto de personas que estamos no pleno. Entendo que se debería publicar mañán, si se aproba, que entendo que se aprobará pola vosa maioría e seguramente polo apoio de todos, pero penso que un poquinho de cuidado nas formas non estaría de máis. Apoiamos, por suposto, a creación de vivenda pública, pero, bueno, as formas coidamos que non son as estimadas. Bueno, empezo agora a inversa. Portavoz do PSOE, as formas intentamos que sexan impecables sempre. Ti xa sabías, porque o teño feito público e o compromiso do presidente Rueda foi así na miña xuntanza, que nos íbamos a propoñerle á Xunta e íbamos a entregarle un terreo para a construción de vivendas. A ver, non digas agora que non sabes nada, porque va a pensar a xente que non lees os periódicos. Eso por un lado. Despois, dicirche que é habitual, e como se funciona habitualmente, se manda unha nota de prensa cos asuntos de pleno. Isto está na orde do día. O que non se soe mandar nas notas de prensa é o que non está na orden do día. Isto é un punto incluído na orde do día. Evidentemente, e xa vos contesto aos tres, en este sentido,
O ideal sería que fora comisiones, totalmente de acordo, pero nós temos moitísima prisa porque queremos que eso se construa, entendo que vos tamén. De feito, o BNG me ten pedido en algún pleno, suxerido que a ver cando se vai construir aquí vivenda pública. Polo tanto, a ver, evidentemente, sería ideal que fora as comisións, pero o debate iba a ser o mesmo, porque nas comisións prácticamente non falades tampouco. O sea, que o debate, sinceramente, é unha parcela que, ademais, xa estuvo no seu momento, polo tanto, entendo que a ti vai che parecer estupendamente, estuvo no seu momento a nome da Xunta de Galicia, tiveron 2 anos o bipartito para construir a vivenda, eu levo 1 ano e medio aquí. Todo o que poda conseguir para Teo, dende logo que vou a conseguir. Dame igual que a vosotros os parezca ben, mal ou regular. Eu estou defendendo os intereses de 19.200 habitantes. Considero que era unha cuestión moi boa, que moitos concellos estarían encantados. Da arbitrariedade da Xunta de Galicia, bueno, podes preguntarlle a concellos limítrofes, sin ir máis lonxe, Brión, Ames, que piden, se lles concede, evidentemente. Eu non digo que vos non souberades pedir. O que digo é que non pedíades, que é distinto. Aí está o matiz. Vos non pedíades. Non vai a ser que tiverades que darlle as gracias á Xunta de Galicia. E, bueno, verbigracia, todos leemos os periódicos todos os días. E pechan acordos con concellos de todos os tintes políticos, Santiago, Coruña, porque, lóxicamente, hai unos técnicos tamén e hai unha serie, estás cuestionando un montón de cousas que penso que non deberías de facer. Pero, bueno, cada un sabrá o que ten que dicir. Alguna cuestión máis, PSCT? Non, solamente, bueno, sin entrar xa a debate da Xunta, para mí é un facto, quero dicir, non é cuestionable a ningún nivel. O que sí que é cuestionable é se vos ides a poñer algún requerimento ou algunha suxestión con respecto a esta vivenda, porque, repito, sería interesante que fora accesible para xente moza, para xente vulnerable, que non pode de outra forma acceder á vivenda, etc. Agora te resposto que esquecime, perdón. BNG. A ver, a min nos volvo a decir que estamos a favor da vivenda pública, evidentemente, e de que se construa a vivenda pública. De todos modos, chega tarde, porque entre que se construye unha cousa e outra, pois, bueno, hai que tomar outro tipo de medidas a maiores destas. Espero que esteades atentos e, por exemplo, a medida esa dunha regulación sobre as VTCs, que está complicadísimo alquilar un pisonteo e cousas destas, pois, ainda que construamos 50.000 casas de vivenda pública apurando todo ao máximo, o problema sigue estando aí e é hoxe, non é dentro de 4 anos. Dito o cal, sí que teria que facer unha serie de preguntas. Por que esta parcela? Valorouse algunha outra? Ou esta porque si a dedo? E simplemente eso son, bueno, é unha das cuestións fundamentais, se valorou outra e por que esta sobre outras das municipales que xa hai. PSOE? Bueno, pois mira, esta parece que coincidimos tamén no anterior executivo máis este. Era xa a mesma parcela que estaba a disposición da Xunta, do bipartito. Por certo, que antes non che contestei. O centro de día, o que eu dixen, e volvo a repetir, e así o demostrei con un escrito do xefe de rexistro, o que digo é que unha vez que se anulou e se reformulou co novo executivo autonómico, é que non saeu ninguna, insisto, solicitude por parte do Concello de Teo formal para un centro de día. O diñeiro público, vouche explicar que na zona onde está ubicado o futuro centro de día, que xa falaremos de eso largo e tendido, é urbano consolidado. Polo tanto, o precio, se veras a estimación no que estaba realmente valorado, non farías ese tipo de afirmacións. Pero, bueno, xa falaremos deso. Con respecto ao da vivenda, entón ti que propóns? Como chega tarde, decimos que non, a Xunta. Non construímos vivenda pública. Non sei o que queres dicir realmente, pero, bueno, ti saberás. Con respecto ás limitacións que llevamos a poner, lóxicamente, nos ordenamos a nosa casa. Nos facemos o que fan moitas outras administracións locais, que é dar a vivenda
una vez que se, perdón, o terreo para que se construa, unha vez que se construa, eles fan un proxecto e despois nos lo dan. A quen llo van a dar? Evidentemente, aquí é coñecido os programas que ten de xuventude, de familias e demais. No momento, estaremos informados de todo. Agora, vamos, cando cheguemos a ese ponte, xa o cruzaremos. De momento, é isto. Indudablemente, a Xunta de Galicia sabe perfectamente a quen teñe que dirixir as vivendas, os fluxos que se necesitan e demais. E nós, lóxicamente, intentaremos tamén, si se nos convida a elo, expresar a nosa opinión e que se faga constar. Procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 8 abstencións. Vale. Polo tanto, queda aprobado. Vamos a pasar ao seguinte punto. Déxame a ver que non se me puse. Esta era da vivienda. Vale. O punto número 6. Ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025. Portavoz do BNG, por favor. Paso ca exposición de motivos. Podemos afirmar, sen ningún xénero de dudas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, nacido en Rianxo en 1876, finado en Bos Aires en 1950, é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galiza. Unha condición que deriva dunha trayectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia do internacionalismo solidario. Todo o pensamento e a obra de Castelao emana do seu compromiso político e social que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego. Primeiro nas Irmandades da Farla e máis tarde, xa no período republicano, coa fundación do Partido Galeguista en 1931. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura e da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade centrouse no ámbito cultural, con creacións senlleiras como Cousas ou o álbum e a exposición Nós, e mediante a participación en iniciativas como o Grupo de Revistas Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30, asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República, do 31 ao 33, e a partir de abril do 36. Neste período, centrou gran parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado en plebiscito popular o 28 de xuño do 36. Un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como o primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. Por este firme e inquebrantable compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto prezo, primeiro co desterro a Badaxoz, do 34 ao 35, decretado polo goberno dereitista de Lerroux, e a partir do golpe de Estado fascista do 36, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana de Galiza, sufriu unha persecución implacable materializada nun expediente de responsabilidades políticas no espolio da súa casa e dos seus bens, nunha multa de 75.000 pesetas que tuvo que pagar a familia e na depuración como funcionario público. A persecución ou asesinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galegos, compañeiros e amigos de Castelao, marcouno fondamente. Por iso, a partir de xullo do 36, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Dese empeño xurdiu a escolla do 17 de agosto, data do asesinato do seu grande amigo Alexandre Bóveda, como o Día da Galiza Mártir. Deste mesmo compromiso naceron neses anos de guerra e de exilio os álbumes da guerra, Galiza Mártir, Atilán Galiza e Milicianos, as campañas de propaganda na URSS do 38, Estados Unidos e Cuba do 38-39, e o asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires a partir dos anos 40. Malia a derrota e a enfermidade que o consumían, pouco a pouco, aínda tivo azos para impulsar a creación da Irmandade Galega en 1941, para publicar o libro Sempre en Galiza no 44 e outras obras como Os vellos non deben de enamorarse, As cruzas de pedra na Galiza, ou promover a fundación do Consello de Galiza en 1944 tamén, do que foi o primeiro presidente, para pronunciar discursos históricos como Alba de Gloria do 48 e para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Estatuto Galego polas Cortes da República, obxectivo que non chegou a ver realizado plenamente. Toda a súa vida e a obra, depositada na súa maior parte no Museo de Pontevedra,
constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza doxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia da Galiza. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, a súa obra e ao seu compromiso político, que constitúen unha unidade indisoluble. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servicio da nación e do pobo galego. Como deixou dito Virxinia Pereira, toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, etc., son esencialmente política. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construcción dunha versión manipulada de Castelao, enxalzando o creador e o artista xenial e atacando e ocultando e minimizando a súa trayectoria e obra política. Cando se veñen de cumplir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e cando se cumple 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno da Xunta ao recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e ao Consello de Galiza como primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Segundo, apoiar a declaración de 2025 como ano Castelao. Terceiro, impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso co país, a súa obra artística e literaria, o seu humanismo e internacionalismo solidario. E, por último, dedicarlle a figura de Castelao dentro do presente ano, de ser posible, unha rúa, unha praza ou un equipamento significativo no Concello. PSCT, por favor. Bueno, agradecer ao Grupo Municipal do BNG que trae esta emoción, que eu creo que é moi pertinente, moi ben explicada, además, e, bueno, imos apoiala, además, con orgullo e tamén con emoción, porque é verdade que non é unha figura para pasar de puntillas a de Castelao. Por tanto, bueno, imos apoiala. PSOE, por favor. Bueno, tendo en conta, por enriba de todo, que a figura e obra de Castelao é indiscutible, nos imos a ser consecuentes co que vimos facendo dende que comezou a legislatura e consideramos que non é un tema a tratar no pleno do Concello de Teo. María, por favor. Hola, boas tardes a todos e todas. Hoxe é verdade que a figura de Castelao é algo que nos representa a moitos galegos, polo que ten, efectivamente, na súa escrita en todo o que promulgou e defendeu sobre a cultura galega ao longo de anos que tamén foron moi complicados. Hoxe o BNG trae esta moción pedindo un apoio para que o ano 2025 sexa nomeado o ano Castelao, pero, en cambio, as súas accións fan que parece que se afasten desto cando eso se propuxo, por exemplo, no Parlamento, e se negaron a aceptar unha declaración que foi unánime e basada nun texto da Fundación Castelao. Así mesmo, cando precisamente esta fundación convocou a sociedade para facer un acto de homenaxe, o BNG contraprogramou a esta fundación facendo outro acto en Pontevedra. Entón, moito apoio e unanimidade non o teñen para o consenso. E realmente eu creo que o que pretenden é politizar efectivamente unha figura que é de todos os galegos e galegas, é que evidentemente é facer seu o galeguismo. E hai moitos galegos que somos galeguistas, aínda que non sexamos nacionalistas, e que tamén queremos reforzar a figura de Castelao. Entón, outra cousa que fai máis que politicen isto é que, como precisamente o promove o goberno que neste momento está na Xunta de Galicia, pois entón afastámonos diso. Eu creo que se buscamos unanimidade, esta non é a moción máis o tipo. Por ese mesmo motivo, nós temos logo unha moción de urxencia na que si queremos ensalzar a figura do Castelao, que pode ser para todos os galegos e galegas, e que o que fai é unir precisamente o pobo e non segregar e facernos diferentes. Polo tanto, sí que estamos a favor de que se declare o ano 2025 como ano Castelao, pero non estamos a favor de que se politice precisamente a figura de Castelao. Portavoz do BNG, por favor. Vale, entonces, dos acordos de instar a Xunta ao recoñecemento como primeiro presidente de Galiza a Castelao, entendo que non queremos politizar, pero non estades a favor. Non queredes que se declare o 2025 como ano Castelao, entendo que por estar en estos acordos, porque se vos traedes unha moción que di exactamente o mismo, pois está ben.
Despois, entendo que tampouco queredes impulsar ninguna promoción municipal propia e que tampouco se quere dedicar nada á figura de Castelao. Pois, pareceme genial. A maiores deso, vostede dice que nos negamos unha declaración unánime no Parlamento. Pois, se nós non fomos, entendo que xa non é tan unánime. Digo eu, e digo eu que se respetan todos os puntos de vista. Nos tamén, cando traemos as mocións do 25N ou cousas destas, intentamos chegar a acordos. Que non se chegue a acordos non quere decir que nos tiremos algo a cara ou que tal, non, simplemente quere decir que opinamos distinto. En este caso, tú non expuxeches absolutamente nada, ou en este caso, perdón por centralo en ti, pero eres quen falou, en este caso o Partido Popular, non expuxe absolutamente nada en contra da moción para non estar a favor dela, simplemente decides que politizamos a Castelao. Castelao era un personaxe político, participou en política, me parece, non sei, como se vos digo eu que politizades a Fraga. Pois vale, genial. E despois, que vos traedes a moción, entendo porque nos politizamos, pero entón traedes unha contramoción, o sea, que estades contrapolitizando, o sea, que isto xa é o colmo dos colmos. Bueno, pois estamos aquí para facer política, sinto decircho. E vamos a politizar todo o que faga falta e defenderemos a figura de Castelao, por suposto, cos nosos ideais e cos que el deixou plasmados, non cos que vos queredes reproducir. PSCT, por favor. A figura de Castelao politizouse só, porque Castelao foi un político, a maiores foi ensayista, a maiores foi dibuixante, pero Castelao non foi exiliado por facer un debuxo ou un grafiti, foi exiliado polas súas ideas políticas. É dicir, despolitizar a Castelao é quitarlle entidade e infantilizar e negar unha historia, que además é a historia de Galiza, e non ten ningún sentido despolitizar a quen foi un político. E é que a obra... Vale, porque xa sei que o discurso do PP, xa o sei, centrémonos na obra, despoliticemos todo, centrémonos na obra. E a obra que foi? A obra que foi publicista, Castelao, e que a obra de Castelao precisamente reflicte a sociedade da época, unha sociedade que estaba pasando moitísimas penurias, a sociedade galega, e que el mismo sufriu precisamente por unha cuestión política. E que, vamos, que teñamos que discutir isto nun pleno municipal, onde todos, entendo eu, que dignificamos a política e que me parece pueril. PSOE, por favor. María, por favor. Sí, evidentemente, Castelao participou da política da época e aportou moitas cousas. O triste é que precisamente hoxe en día a política casi perde o respeto por xente que non nos poñemos de acordo en facer cousas. É verdade que deixa de ser unánime cando un dos grupos parlamentarios pois non apoia, pero é que precisamente todo o resto estaba. Se o BNG estaba de acordo pois coa figura de Castelao, afastouse de algo que o texto nin sequera o propuxo, digamos neste caso o PP, que é quen goberna, foi a Fundación Castelao. Entón, por outro lado, non é... Si queren, o sea, queren politizar, porque unha cousa é que sexe unha figura política e outra cousa é que teñamos que aceptar o recoñecemento de Castelao como o primeiro presidente de Galicia. E o primeiro presidente tivo que ser elixido coa época democrática, que desgraciadamente tardou bastante en chegar e xa foi despois do pasamento de Castelao. Polo tanto, o que non podemos aceptar deste punto que di non é que Castelao fose político ou non. Neste caso, poñía un exemplo de Fraga. Fraga si foi presidente da Xunta. Castelao non o foi. Portavoz do BNG. Non, perdón, equivoqueime eu. Procedemos á votación. Votos a favor? 5 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra, por lo tanto queda rexeitada. E abstencións, por favor? 3 abstencións. Moi ben, pasamos de punto. Agora vamos ao punto número 7, mocións de urxencia. Algún grupo... Perdón? Mocións de urxencia. Algún grupo ten mocións? Acabamos de avanzar que temos unha. Realmente temos 2. Entón, primeiro vamos a debatir, se vos parece, vamos a repartirlas, ás veces con calma, facemos 5 minutos de receso, ás veces, e despois motivamos e votamos a inclusión na orde do día. Repártelas.
¿Estamos? Sí? Vale. Bueno, pues ahora vamos a proceder, porque sabedes que tenemos que votar en ambas mocións, xustificar a urxencia. María, por favor. Vamos a empezar por la de Castelao. Sí, a nosa urxencia sería porque motivada pola anterior moción, precisamente, xa que sí estamos a favor de que se declare o 2025 ano Castelao, pero en discrepancia co resto da moción. Entón, por iso propoñemos esta para que poida sair adiante esa homenaxe a Castelao. Vale, pois procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 6 votos en contra. Abstencións? 2 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. María, cando queras. Entre 1220 e 1240 documentase a aparición da creación oral dos primeiros compositores galegos, entre os que se destaca Bernal de Bonaval, e iniciase daquela unha tradición literaria e musical culta en galego que con interrupcións terá continuidade ata os nosos días. Nesta tradición cultural colectiva é onde sobresaen a figura de Castelao. Ele enfrontouse con límites da realidade e tentou comprendela e trasladala tanto a arte como a escrita para logo transformala e perfeccionala acrecentando o noso ben común. Xa en vida se lle recoñeceu o seu enseño en distintas manifestacións artísticas, na arte gráfica, no humorismo de cousas da vida, que amosou dende 1914 e na pintura co premio na Exposición de Belas Artes en Madrid en 1915. Castelao conxugou o debuxo e o texto coa creación do microrrelato que denomina Cousa. A edición en 1926 do relato titulado Cousas e ilustrado por el mesmo conságrano na arte literaria. É un persoeiro polifacético, sempre tentou conectar co pobo e por iso sentiu a voz desas xentes, debuxou para elas, escribiu para elas e deulles dignidade ao trasladar os seus rostros e pensamentos na serie de humor Cousas da vida na prensa. Eses miles de debuxos son a galería de personaxes populares máis grande da arte galega. E eses lectores, esas xentes, identificáronse con eses debuxos e co que dicían, sendo amplamente comentados e celebrados. Por iso gozou de grande estima e popularidade na sociedade galega do seu tempo. Dicían son as cousas da vida por Castelao. A súa convicción de demócrata obrigou a darlle participación aos excluídos da loita política e do poder dende a restauración e na dictadura de Primo Rivera. Como republicano, federalista e galeguista, por coherencia ética loitará por unha España confederal na que Galicia poida despregar as súas potencialidades. Ese compromiso converteuno no deputado do galeguismo nas Cortes Constituíntes na Segunda República, entregándose de cheo ao proxecto colectivo e político da conquista dun estatuto de autonomía para Galicia. Un logro que o pobo galego conquistaría o 28 de xuño de 1936, pero que foi tráxicamente interrompido polas armas dos intolerantes. Castelao puxo a súa arte e a súa voz ao servizo do Goberno da República e os 3 álbums de guerra converteron nun dos artistas máis admirado e reproducido na prensa internacional. Eses debuxos foron amosados ao mundo en reproduccións e logo expostos en Moscova, en Nova York, na Habana, en Montevideo e en Buenos Aires. Con todo, o principal obxectivo de Castelao continuará a ser a tramitación da aprobación polas Cortes do Estatuto de Autonomía. Para defender os dereitos de Galicia, este galego universal e solidario publicará no exilio en 1944 o ensaio político Sempre en Galiza, do que este ano se celebra o 90 aniversario, sendo o Parlamento de Galicia editor dunha das súas máis interesantes edicións, e creará o Consello de Galicia e finalmente conseguirá o 9 de novembro de 1945 que nas Cortes celebradas en México se aprobe o Estatuto Galego. A grandeza e xenerosidade de Castelao xa lle foi recoñecida en parte en vida. O seu enterro en 1950 en Bos Aires, no exilio, foi unha apoteótica manifestación de loito. Cada ano, o seu pasamento era conmemorado públicamente na emigración e clandestinamente en Galicia. Coa súa morte, alcanzou definitivamente a categoría de mito, sendo lido, citado, cantado e musicado xeración tras xeración. Aos poucos foi asomando en Galicia, na dictadura, a súa obra e a súa actitude ética exemplar. Dedicóuselle o 2º ano do Día das Letras Galegas, en 1964. Amosouse en Galicia só unha parte de Castelao, o mesmo que na celebración dos 25 anos da súa morte, no ano 75. A democracia otorgoulle a Galicia un estatuto de autonomía e o pobo puido elixir o primeiro Parlamento de Galicia e un goberno propio, de onde saiu
ese mesmo Parlamento decidiu por unanimidade retornar os restos de Castelao para ser enterrado no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres en San Domingo de Bonaval, e o 28 de xuño do 84. Ese mesmo ano, a Xunta de Galicia acordou crear as medallas Castelao para recoñecer as personalidades e institucións que teñen destacado en distintos ámbitos sociais e volveu a ser homenaxeado no 2000 con motivo do 50 aniversario do seu pasamento. De feito, dende a súa morte, o nome de Castelao, os seus textos e os seus debuxos son celebrados, dun xeito ou doutro, por un e por outros, e continúan sempre e continuarán sendo homenaxeados. Castelao convócanos sempre e únenos a todos. El é dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todos os galegos e galegas, e por iso o pobo galego lle outorga a súa máxima estima e o escolleu como un dos seus símbolos. Por todo isto, propoñemos ao Pleno do Concello de Teo amosar a Xunta de Galicia o apoio do Concello de Teo para declarar o 2025 como Ano Castelao, en recoñecemento e mostra de gratitude do pobo galego. PSCT, por favor. En resumen, vamos a homenaxear a Castelao só o que pintaba, que tiña ideas políticas, no, que se non nos conviene agora, que non cuadra con nosotros. Non imos apoiar isto, é dicir, é unha redundancia, isto non sei, enfadastes vos ou algo, coa moción do BNG, e agora presentades isto así de urxencia para, non sei, castrar ou tapar unha realidade, e é que Castelao era galeguista, era republicano e era nacionalista. Por algún motivo o PP escócelle homenaxear a esta persoa e entonces non, só hacía dibujitos. Así non. BNG, por favor. Nos non vou a incidir, a nosa moción explicaba claramente a figura de Castelao e o noso sentimento por ela, igual que entendo que o sentimento mayoritario no país. Vos facedes esta contramoción, que nin é urxente nin é nada. Evidentemente, nós sí que non imos a emborronar a figura de Castelao e apoiaremos este amago de moción simplemente porque a figura de Castelao e porque nos acordos pon o do ano Castelao, pero de verdad que o do vosso partido non ten xeito. PSOE, por favor. Solo medio minuto, sin desmerecer, por supuesto, para nada a figura de Castelao. Nos parece surrealista o tempo que le hemos dedicado a algo que non ten ningún interés para o Concello ni para os veciños de Teo. María, por favor. Eu creo que o que deberíamos facer era precisamente sí que recoñecer a figura, porque o complicado é defender o galego nos tempos nos que o fixeron figuras como a de Castelao. Entón, que hoxe eu podo entender o que vos como nacionalistas, evidentemente o leva o voso partido no nome, que irades promulgar e homenaxear. Entón, facedio como partido, como alguén dentro, pois unha figura dentro do bloque nacionalista. Pero para todos os galegos, se representa precisamente algo da tradición, da cultura, da lingua, que xeración tras xeración vai a seguir, porque é o que temos de base todos aqueles que loitaron cando foi algo complicado e que hoxe en día pois seguimos tendo un idioma propio, non queiramos facer que todo aquilo que sea dos galegos teña que ter unha corrente ideolóxica única, porque precisamente hai diversidade. E iso foi o que chegou, o mellor é que cando se chegou á democracia, distintas persoas con distintas ideoloxías chegaron a poder tomar decisións conxuntamente para avanzar. O Estatuto de Autonomía é algo que tamén para Galicia loitaron máis de unha persoa e hoxe en día parece que non somos capaces de poder celebrar o tradicional ou a cultura ou o que implica o galeguismo se non és nacionalista, e non estamos de acordo con iso. Entón, tampouco teño moito máis que dicir. Nós sí que vamos a celebrar que a loita que puido ter pola cultura galega Castelao, se só o queredes ver pola parte nacionalista e política, pois evidentemente son dous puntos de vista. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada a moción. Pasamos á seguinte moción. Volvemos a facer a mesma casuística que facíamos antes. A urxencia, basicamente, é que nos encontramos en unha situación con orzamentos prorrogados.
Bueno, os concellos todos estamos en un limbo con respecto ao que vamos a poder facer ou non, se se van a volver a instaurar ou non as reglas fiscais. Por lo tanto, bueno, traemos esta moción que además se está discutindo a nivel nacional, a FEM. Hai moitos alcaldes de moitos partidos que están de acordo porque, bueno, temos que tener, basicamente, saber a que nos atenemos. Por lo tanto, bueno, vamos a votar a urxencia. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 6 votos en contra. Abstencións? 2 abstencións. Por lo tanto, bueno, procedo a ler a exposición de motivos. Actualmente encontrámonos en situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado do ano 2023, debido a que non se aprobou unha nova lei de presupostos xerais para o ano 2025, ni se definiron os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a situación na que quedan as reglas fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera en relación co destino do superávit orzamentario, así como a posibilidade de destinar o superávit do ano 2024 ao establecido na disposición adicional sexta da mencionada Lei Orgánica. Dada a actual situación financiera dos concellos e o retraso do Goberno de España en abordar o novo sistema de financiación autonómica, para que, unha vez establecido este, pactar o novo sistema de financiación local que permita ás entidades locais facer fronte ao incremento dos prezos dos gastos correntes, así como do capítulo de persoal e prestacións de servicios aos cidadáns, é imprescindible determinar canto antes os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera que serían de aplicación ás entidades locais no caso de que non se aproben os novos obxectivos para 2025. Neste contexto, é necesario que os concellos poidan destinar o superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que no ano anterior, nos termos que establece a disposición adicional sexta, que regula unha serie de reglas especiais para o destino do superávit orzamentario que van dende a realización de inversións ao pago de proveedores ou a amortización da débeda. Por todo o exposto anteriormente, proponse ao Pleno do Concello de Teo a aprobación do seguinte acordo. 1. Instar ao Goberno de España que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino de superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025, nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera, que regula unha serie de reglas especiais para o destino do superávit presupuestario, que van dende a realización de inversións ao pago a proveedores ou amortización de débeda. E 2. Trasladar este acordo ao Goberno de España a través da delegación do Goberno en Galicia. Nada máis. PSCT, por favor. Bueno, entendo que a proposta, a moción, bueno, moi urxente non me parece, pero nós xa o dixen máis dunha vez, non vamos, en principio, a votar en contra dun debate, aínda que, bueno, dubido da urxencia. Vale, entendo tamén que é unha moción que se presenta en todos os concellos de España por parte do Partido Popular, pois para facer dano ao Goberno de España, que está, en este caso, pois liderado polo Partido Socialista, e esta pulla aquí entre dous partidos, un pouco descontextualizada do local, pois xa se ten dado máis veces. Non digo que non haxa que solicitar o decreto, pero tamén se o PP quería digo eu, no? que el PSOE non estará aí por jorobar a todos os concellos de España co superávit. Creo eu que teñen complicado aprobar os orzamentos, entre outras cosas porque había 171 votos a favor e 178 en contra de Junts, PP e Vox. É dicir, se o PP quería que esta situación non se dera, o mellor teria que ter negociado para aprobar os orzamentos do Estado. Benega, por favor. A min o que sí que me teño que decilo, porque no punto anterior, na anterior moción, creo que non se respetaron os turnos de palabra, porque só tuvemos un turno de réplica, e non dous, acabando quen levou a moción. Eu creo que estamos levando os plenos de unha forma bastante arbitraria moitas veces, porque isto non é a primeira vez que pasa. Pois, entón, non me a culpa, se iso é así, a verdade é que non me di de conta, Non estou poñendo en dúbida, estou de feito pedindo disculpas, porque, bueno, ao último perfecto crucificaron. Se é así, por favor, dicirmo antes, porque se corrixe no momento.
Reitero as disculpas. Simplemente o comento porque ten pasado varias veces que non nos damos conta e despois, pois, bueno, pasa así. Bueno, pero date de conta que tamén antes que así te dou outro turno, a ver, tamén hasta certo punto normal, insisto, pido disculpas. Cando uno se equivoca ten que pedir disculpas, pero quero dicir, non foi adrede. Dito o cal, vamos ao tema que nos ocupa ahora. Eu sigo sen entender onde ven a urgencia desto, porque dá igual presentalo ao pleno seguinte e que podamos falar en comisión, se que nos dá tempo a miralo, entón tampouco vamos a entrar moito máis e xa vos digo directamente que nos vamos a abster. PSOE, por favor. Ben, eu é que son moi optimista e penso que tamén moi realista e non vexo nada imposible a aprobación dos orzamentos, visto lo visto. E vamos a esta moción que tampouco llevemos sentido a ausencia, pero sí temos unha resposta para ela. O PP leva 6 anos demonizando os reais decretos leis porque goberna Pedro Sánchez. Os mesmos reais decretos que se aprobaban con naturalidade no período de Rajoy. E agora neste pleno o PP pídenos que apoyemos unha moción para que o goberno de Pedro Sánchez aprobe outro real decreto. E unha vez máis un real decreto para arranxar o que rompeu o PP coa súa oposición. Unha oposición que ten como único e exclusivo obxectivo desgastar o goberno de España, aínda que se perxudique a xente ou aos concellos. Si facemos memoria, nos acordamos da Lei Montoro, dos recortes de Mariano Rajoy ou de aquelo de que tiñamos que apretar o cinto porque vivíamos por enriba das nosas posibilidades. A Lei Montoro, técnicamente, de estabilidade orzamentaria, puxo un corsé aos concellos. Non se podían gastar os remanentes, entre outras cousas. Os concellos deixaron de poder gastar os seus cartos para contribuir a alixerar o déficit do Goberno de España e das comunidades autónomas. Non foi ata a chegada do goberno de Pedro Sánchez en que se empezou a afrouxar ese corsé. Agora, resulta curioso que o goberno de Pedro Sánchez é o culpable dos efectos da normativa aprobada polo goberno de Rajoy. Pedro Sánchez, por exemplo, incrementou os fondos para os concellos en máis de 3.000 millóns. Dende que é presidente, os concellos viron incrementado o seu financiamento estatal nun 35%. Ou sexa, que os concellos valles moito millor cun presidente socialista que con Mariano Rajoy, que ao igual que o tándem Feijóo-Rueda, no que atinxe no financiamento procedente da Xunta, apostaba pola conxelación. E se sumamos a chegada de fondos do Plan de Recuperación aos concellos, falamos dun antes e un despois. Concellos, por certo, de todas as cores políticas e sempre en procedementos regrados. Reciben financiamento e non a dedo, como fai a Xunta habitualmente. España está en Europa e, polo tanto, ten que cumprir o marco financeiro que pon a Unión Europea. Unha consecuencia directa disto é que o Goberno de España, ao igual que o resto dos países membros da Unión Europea, debe aprobar anualmente un teito de gasto. O Partido Popular votou en marzo en contra do teito de gasto e da senda financiera para os próximos 3 anos. Os concellos, as deputacións e as comunidades autónomas gobernadas polo PP quedaron caladas. Vergoñentamente caladas, a pesar de que esa ocurrencia de Feijóo saíulles moi cara. A resultas diso, os concellos saíron tamén moi perxudicados. O bloqueo do PP á senda financiera implicou que os concellos de toda España teñan que facer un axuste de 11.500 millóns de euros entre o 25 e o 26. Do que se terían librado de ser o PP un partido de Estado e non vinculado únicamente aos intereses curtopracistas da calle Génova. Así que aquí non estamos falando dunha cuestión abstracta, senón das consecuencias directas dos actos do Partido Popular no Congreso. Unha vez máis. Estamos na Unión Europea para o bo e para o malo. O bo é que chegan recursos como nunca gracias ao plan de recuperación impulsado polo Goberno de España e os bos fitos económicos deste Goberno, que é o que máis crece, e aínda según noticias de hoxe pola mañán, de toda Europa. O malo é que hai que cumprir estritas normas de rango europeo sobre a débeda nun escenario pospandemia. Por todo isto, nos propoñemos que a moción se reencamiñe cunha enmenda total para sustituir a parte resolutiva. Así que pregamos que se reemplace pola seguinte: instar ao Partido Popular a iniciar negociacións inmediatas co Goberno de España para aprobar o teito de gasto e a senda de estabilidade plurianual e, a continuación, entablar as conversas para sacar adiante canto antes os orzamentos xerais do Estado do 2025 e transmitir este acordo... Maite, perdona que che diga, pero as mociones non admiten enmendas. Bueno, por se acaso damos unha idea.
Entendo que no, pero por si acaso... Bueno, eu te digo para que o teñes claro. Non, e además tedes a maioría absoluta, pero polo menos... Independentemente da maioría, as mociones, bueno, para que o saibas, non admiten enmendas, gracias. De todas maneiras, a plantexamos por si se vos ocurre, ao mellor se vos ocurre cambiala. E que transmitades esta gorda á Federación Española de Municipios e Provincias para que colabore e saian adiante estas iniciativas. Nada máis. Bueno, pois, mira, María, aínda que a ti che pareza unha pulla, a ver, que o podo entender porque a lo mellor me poño no teu tren de pensamento e notase moito como fas as cousas. Non é para nada iso. Nos ahora mismo como Concello, non só nós, e os 315 concellos de Galicia, sino toda España. De feito, eu comecei a miña exposición dicindo que isto saiu da FEM, da Federación de Municipios e Provincias de España, na que tamén hai compañeiros da portavoz do PSOE, concellos gobernados por alcaldes e alcaldesas socialistas, que tamén presentan esta mesma moción con as súas siglas. Non é unha cuestión, vamos a ver, de fondo. Evidentemente, me parece moi ben que nos quere responsabilizar Maite de todo o que está sofrendo o teu presidente, pero vamos a ver, o está sofrendo porque evidentemente non tiña que estar gobernando, indudablemente. A debilidade dese goberno... Por suposto, e nos acatamos, pero a debilidade, respecta o turno de palabra, por favor, pero a debilidade que mostra este goberno cos seus socios, pois, bueno, é evidente, ha quedado máis que de manifesto precisamente nestos días. Que temos que cumprir con Europa? Somos os primeiros que o dicimos. Aquí o único que estamos discutindo, para ver si... A ver, ese argumentario que che fixeron está ben, pero non precisamente para ler aquí. Xo digo porque aquí o que estamos discutindo, estamos en un limbo agora mesmo. Ese diñeiro realmente é dos impostos dos veciños, é dicir, en este caso estamos en Teo, é dos teenses. O que queremos saber é ter xa unha certeza, aínda que nós, evidentemente, sempre aplicamos os principios de prudencia e de estabilidade, que é o lóxico, e además amortizamos débeda. De feito, tedes a última incorporación de remanente que fixe, que destinei a obra íntegramente en Teo, e non só eso, sino tamén a amortización de débeda das luminarias, dese macropréstamo que se pedeu para o cambio das luminarias. Nos necesitamos saber é lícito e é lóxico, e é superdemocrático, ademais, é o lóxico e normal. Eu entendo que ti tes aquí un papel complicado e que tes que defender o indefendible. Eso é lícito e eu che podo comprender, dende logo. Pero, bueno, que nos culpabilices das consecuencias de un goberno endeble, porque o que é un goberno endeble, que además pretende facer a cousa máis antidemocrática que hemos visto, mezclar churras con merinas para darlle un pazo aos de PNV, para favorecer os ocupas, queren chantaxear, meter todo o tema das pensións. A ver, é un pouco populista e lles ha saído mal o tema, porque se lle han plantado, lóxicamente. Como queremos que aprobemos unhas contas coas que non estamos de acordo? É imposible. Ti aprobaches esas contas de aquí de Teo? No, que pides entón? Que pretendes? Eso é o lóxico, é o xogo democrático. Por lo tanto, hai que respetarlo e hai que entenderlo e hai que saber tamén encaixar. Que pedimos un real decreto? Sí, pero non para amnistiar, non para correxir, non para portas xiratorias. Nos pedimos un real decreto todos os concellos, incluído compañeros teus, insisto, precisamente para saber o que vamos a facer, a que nos temos que atener. Non porque non nos vayamos a respetar, por suposto que sí. Mentras eu seixa alcaldesa, aquí a legalidade vai estar por encima de todo. Nada máis. PSCT? Nada máis, grazas. BNG? PSOE? Bueno, procedemos a votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 3 votos en contra. Abstencións? 5 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado. Pasamos ao seguinte último punto, derradeiro, que é o punto número 8, rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí.
Pode ser que alguén teña o micro aberto? Porque Como, perdón? que me pita o micro, si pode ser que alguén o teña aberto, non? Ok, perdón, agora xa non o fai. Vale. A primeira, bueno, teño así algunhas cuestións. A primeira, vexo no listado de decretos que nos ven que se avanzou no tema da... Bueno, se acabou e finalizou a Casa de Cacheiras, pero tamén sei, bueno, a que vai pola subvención europea, pero tamén sei que aínda non se está, o sea, non se trasladou á escola. Entón, bueno, quería saber como está ese proceso, porque eu entendo que a nivel subvención ten que estar rematado, e onde está o atasco para que non se traslade aos estudantes. Pois mira, se contesto encantada. De feito, tuvimos unha xuntanza cos pais para explicarlles, porque, bueno, a nosa intención absoluta era mudar aos rapaces despois de Reis, que xa iniciaron o curso aí. Pois, lamentablemente, o atranco está en Fenosa, porque estamos pendentes do boletín que nos teñen que dar. Como ben sabes, ese boletín o pide a contrata que executa a obra, non o pide o propio Concello, aínda que nós estamos intentando presionar. De feito, falei fai unos días coa delegación do Goberno en Coruña para ver se nos podían botar unha man, creo que están en elo, para acelerar eso, tendo en conta que non é unha casa común, é un colexio. E nós, como consecuencia deso, estamos pagando un aluguer, bueno, unha serie de cuestións que nós temos moito interés en canto podamos pasar aos nenos ao novo, bueno, ao inmoble restaurado. Temos luz de obra, que é o que así a lo mellor daste de conta do que estou falando. Quero dicir, sabes además que a calefacción, bueno, non sei se o sabes, se coñeces o proxecto, a calefacción é, bueno, entendo que sí, está no chan, por lo tanto, non podemos, sería bueno, no quero dicir a palabra suicidio, sería pues, unha burrada meter aos nenos aí sin tener todas as conexións e os cables. De feito, hai algún cable que sae como consecuencia de que non temos o trifásico, sabes que ahora temos ascensor, entón, bueno, non podemos, e así, dende logo, me desaconsella, bueno, o sentido común o primeiro, pero aparte deso, o servizo de urbanismo. Estamos intentando acelerar, pero bueno, estamos en manos deles, esa é a cuestión. Vale, entendía que era algo así, pero bueno, sí que requiere dunha xestión persuasiva, porque Fenosa ten os seus prazos que non son curtos, con lo cual o insistimos, pero bueno. Insistencia ha habido bastante. De feito, xa che digo que estou falando con outras administracións superiores para que intenten, non insinúes eso, porque non é... De verdad que non... Non estaba insinuando, simplemente estaba aseverando que efectivamente ou se fai esa xestión ou Fenosa ten uns prazos que todos os que fixemos unha autopromoción ou vivimos que pode chegar aos 2 anos. Ben, outra cuestión que teño con respecto, bueno, vinculado un pouco co tema de Cacheiras e a subvención europea, e que, non sei, bueno, aí por, non sei se por novembro ou por aí, tiveches unha reunión como para tramitar liñas de subvención europeas, pero non queríamos unha reunión para ver de conseguir, queríamos saber que subvencións europeas vai solicitar o Concello de Teo ou que obras pensades que poden encaixar nunha subvención. Perdón, tú viste unha reunión con que? Non, tiveche la ti, Lucía, perdón, eu vino na páxina do Concello que algunha persoa da Xunta encargada da xestión das subvencións europeas visitoute, pois vos sacastes unha foto e publicases isto en teo.gal, que está moi bien que te reúnas para ver de tramitar, pero lo que ya sería la leche sería si se tramitaran. Entón pregunto, cal é a previsión de tramitación de axudas europeas que, bueno, son unhas axudas moi cuantiosas e que nos permiten facer obras que obviamente os fondos propios non permiten.
Pues a previsión, nada más y nada menos que según nos van mandando las órdenes, vemos se nos encaixa, porque Europa, como ti moi ben sabes, vai sacando, non che fai unha previsión, como por exemplo pode ser a Xunta de Galicia ou Ágader, que sabes que sae todos os anos. Por lo tanto, temos que esperar a que nos vayan enviando máis información. Tamén temos que ser realistas, porque tengo que dicir, e non o digo eu, os funcionarios desta casa, que o PIRET, polo cual foi unha axuda de verdad estupenda, pola que recuperamos un inmoble e todo o que ti queres, pero para os funcionarios e a capacidade que temos aquí foi un afogamento. Tanto foi así que, como tú sabes, tivestedes que contratar unha empresa foránea para que tramitara a subvención e axudara aos funcionarios porque non daban feito. Todos sabemos que a tramitación europea non é ni parecida a que temos aquí en España. Aparte de que, bueno, sí, en España. Iba a decir Galicia, pero bueno, sí, en España, podes entender. Entón, bueno, temos que ser realistas, temos que pensar moi ben que líneas se axustan. Ti estás falando da visita do eurodiputado, na que me veo a brindar o seu apoio e para estar en contacto e pasar todo ese tipo de axudas. En canto teñamos alguna nova, xa transmitiremos, encantados. Pero, bueno, eu o que non vou afogar é ao Concello, sobre todo en términos de recursos humanos. Porque, bueno, lóxicamente, o que non podemos facer é falsear tamén as cousas. Temos a capacidade que temos. E non podemos estar contratando todo o tempo empresas foráneas para que nos apoyen. Eso non quere decir, se hai alguna liña que, dende logo, a este Concello beneficie, indudablemente que vamos a ir a por ela, aínda que teñamos que contratar outra vez a unha empresa. Eso, dende logo. Alguna cuestión máis? Sí, bueno, entendendo o tema dos recursos, tamén creo que para todos, non, pola parte que nos tocou xestionar, aínda que foi incipiente, é verdade que eu entendo, e sin negar o esforzo, que aquelo ao principio era de tolos, pero é verdade que unha vez que tramitas unha e que puxeches en marcha todas as plataformas, que iso foi moi tedioso, sí que creo que as seguintes poden ser máis doadas. E, obviamente, eu sí que tería unha previsión de grandes obras, porque Mamá Xunta nos dá muchos recursos, pero quizás non nos de todos os que precisamos, e non descartaría as axudas europeas, que se ben son tediosas, tamén son pois moi cuantiosas e nos permitiron facer obras moi grandes, a da Escola de Cacheiras, pero tamén todo o tema das sendas. Pero bueno, aquí ninguén está descartando nada, non sei onde dixe eu que iba a descartar. Dixe que iba a mirar e a ser realista. Lóxicamente, a prudencia é algo que nos debe de acompañar sempre aos responsables públicos, indudablemente. Cando dis mamá Xunta ou papá Xunta, eu creo que che confundes, porque acabo de decir fai 5 minutos que eu pedirei como alcaldesa donde faga falta na Diputación, que me reuní 2 veces co presidente provincial e espero chegar convenios, que aí sí que lle diré a Maite que efectivamente nos han dado a Diputación non o diñeiro que nos corresponde, que iso é por lei, sino nos darán a maiores, e espero contar coa túa connivencia, por suposto, ao Concello de Santiago, cando tuve que pedir ao Concello limítrofe, a ver se, bueno, aínda que nos pagábamos, se era tan amable de, bueno, al final quedou nada, pero bueno, da igual. E a Xunta de Galicia, por suposto, e ao Ministerio, e a quen faga falta, e a Europa. Eso, por suposto. Vostedes teñen moi claro que esta alcaldesa non vai porque lle caian ben as persoas ou mal, pide porque é a súa obriga. Pero non só a miña, os dos anteriores tamén, O que pasa é que, bueno, claro, iso implica un traballo tamén inxente, indudablemente. Alguna cuestión máis? Non iba a decirlo, pero es que digo, pero pedir, quero decir, ti fuches ali e pediches o centro de día, non? Nos, por exemplo, pedimos a través dunha subvención aquel equipamento, non, para o centro de día que iba ao lado da piscina. Claro, nos pedíamos conforme a unhas bases e unha orde de convocatoria. Ese pedir que ti tes, a min ainda me gustaría saber como é, que es levantando un teléfono, indo ali, porque por orde de convocatoria o centro de día de Teo que vos dan a vos, non, eu non vin eso convocado en ningún DOGA. Entón, ese pedir, entenderás que, home,
expreso casi como un chiste, pero en realidad estou tremendamente indignada, porque non é, así como ti dis, Lucía, non é que nos non pedíramos. E eso, pleno tras pleno tras pleno, que o vas dicindo, pois pleno tras pleno xo teño que desmontar, porque non é certo que o centro de día que vai vir para Teo que saíra en ningún tipo de convocatoria. Eso foi un acordo entre dous políticos do mesmo partido. E se os dous políticos non foran do mesmo partido, non había centro de día, ou tiñamos que ir por convocatoria como fomos, e non nos lo concederon, e con arreglo a unha convocatoria. Eso sí, aí sí que hai algo obxectivo. Fállate a memoria. O que pedíchedes foi un centro social, nunca un centro de día. De feito, tiven aquí un papel que mostrei a todos, conforme endexamais, en esos 16 anos, saiu dende aquí unha petición, pero bueno, o volverei a traer, non hai ningún problema. Ninguna petición por rexistro. Agora che explico como fago eu as cousas. Pois mira, o primeiro que fago é un informe de necesidade. Aquí somos 19.200 habitantes e está claro, bueno, vos non o considerades que pedíades un centro social, pero eu sí que considero, e así o levaba no programa e así o vou a cumplir, que precisábamos un centro de día para todos os tenses, porque somos 19.200 habitantes e temos a día de hoxe 26 persoas repartidos entre centros en Santiago, centros en Rois, bueno, en toda a contorna. Por lo tanto, a mí me parece moi ben o que ti penses, xa tuviste desde 16 anos para facer o que considerabades. Xa se veu que non considerabades nada deso. Despois se fai, en este caso concreto do centro de día, faise unha memoria, aparte de visibilizar, como distía o presidente da Xunta e a conselleira, esa necesidade, facemos unha valoración e unha basada en datos reais e datos concretos do crecimento e demais e de nosa poboación e ya enviamos ao consorcio por rexistro, todo por rexistro, nada de descolgar o teléfono. Eu non sei en que tempo como facíades vos as cousas. Eu entendo, a ver, vos cando planteaxedes, por exemplo, a fusión entre que estaba aquí Rafa e ali Martiño, lóxicamente facedes as cousas así e pensades, o ladrón pensa que son todos da súa condición, pero eu procuro facer sempre as cousas moi ben, sobre todo por mí mesma, sobre todo por eso. Entón, bueno, evidentemente fan un estudio, pero isto non o fago eu sola, non o fago eu sola, e non só fai xente do PP, che volvo a dicir. Eu creo que era unha necesidade urxente que visibilicei, e non só visibilicei, sino que demostré. Estos son todos documentos públicos que se poden pedir. E vai a vir o centro de día para Teo, como é lóxico e normal. A mí a pena que me queda é que isto non se fixera antes, porque eu, sin dúbida, os apoyaría, como os apoyamos en outras cousas que consideramos que eran de recibo. O sea, eu seguiría o debate toda a noite, pero só a facer unha última pregunta. Mandas o consorcio todo por rexistro, pero quen toma esa decisión? Vai con arreglo unhas bases, porque o consorcio, imagínate que recibe 25 peticións de distintos concellos de Galicia. Pero claro, vamos a ver, hai unha cosa que se chama fundamentos. Eles teñen baremos e teñen fundamento, e está moi fundamentada a miña petición, moi fundamentada. De feito, todos os servicios sociais implicouse no tema. Por lo tanto, son datos que, además, fan os funcionarios. Vale? Perfecto. Os datos dos funcionarios coñezo, estou encantada de que veña ao centro de día, simplemente facer unha apreciación. Pero es que parece como que che dá rabia, e a mí me dá pena, porque, hombre, a verdad é un ben que non debedes de politizar determinadas cousas, porque é un ben para todos os tenses, e é unha torpeza, cho digo de verdad con respeto. Parece como que che dá rabia que a través de convenios, que a través de como sexa, dame igual, e firmaré convenios, se Dios quiere, co presidente da Diputación tamén. E, lóxicamente, xa yo dixen a él, nese momento, eu poñeré en valor. Claro que sí, acostúmate, porque eu vou a seguir pedindo cousas para Teo. É así, unas me dirán que non, outras me dirán que sí, unas se xustificaré e se adecuará ao que se pide, e outras non. Pero es que intentas torticeramente levarlo a un terreno que neste caso, de verdad, como en outras ocasións, confúndeste. Ti fai o que queiras.
Non, non son eu soa, eu xa che digo que represento unha parte da poboación que realmente está un pouco indignada con esta xestión da Xunta de que de repente agora pois esos baremos encaixan cando Pero antes que non quere decir? encaixaban. Que lle molesta que veñan servizos para Teo? No, que nos molesta que a Xunta non actúe arbitrariamente, porque hoxe en Teo goberna o PP e entón que ven, no, a ti xa eche moi ben, pero pode que eso non sempre sexa así e entón que pasa? Estamos castigados. Gustaríanos que o goberno da nación, que tamén é a noso, ti és a nosa alcaldesa, pero tamén o goberno da Xunta é de todos, e mesmo os que non lle votamos e non nos sentimos en ese sentido que se estea distribuindo recursos con un criterio de xustiza. Bueno, ti preséntame cantas peticiones hubo oficiais e despois falamos. Eu che podo presentar todas as que pido. Porque están todas, además, asegúrame de que sexan oficiais. Primeiro visibilizo, como che digo, me reúno coa persona de área e despois argumento as cousas, porque é moi fácil chegar ali, non, es que necesito un centro de día, pero por que o das aquí e non ali? Aí é onde estriba o asunto, pero para eso hai que traballar moitísimo. Nada, eres ti a única que sabe traballar. Desde logo, nós non sabíamos esa forma de pedir. Os funcionarios non facían os informes con nós, o fan agora. Claro, Lucía, bueno, en fin, non vamos a seguir debatendo. Perdón, Alberto, que decías? Antes non traballaban os funcionarios. Os funcionarios teñen que seguir as indicacións que lle dá a persoa que está aquí. Non se levantan e din, quero facer unha licitación, hai que facer esta licitación, non? Eles avisan, oye, mira, esta licitación vai a caducar, esta licitación está así, esta licitación está desta forma. Te recordo que aquí había 18, Vale, continúo coa pregunta, que tamén é de petición de subvención. Que está pasando co tema de xestión forestal? Porque sí que aí estou un pouco perdida de como se está xestionando. Sei que houbo 3, despois 2 forestais. Non sei quen está agora adicado especificamente o que serían as parcelas do Concello, porque claro, que pasa? Con todo este tema de temporais e tal, eu creo que aí sí que había un proxecto incipiente, pero que xa estaba en marcha, de unha xestión forestal, non só por exemplificar, que estaría moi ben, pero sí porque é unha cuestión real de desorganización dentro das parcelas municipais do tema forestal. E non sei como está agora. Non sei como, si realmente se ten pedido un forestal, un axente forestal, quen está traballando, ou se está a brigada, non sei este Pero tema. que é o que che preocupa exactamente? A ver, o que me preocupa é que as parcelas municipais que teñen flora, en este caso árbores, están totalmente desorganizadas. Primeiro estaban descatalogadas, logo fixemos unha catalogación. Unha vez que temos a catalogación, eu creo que poden ser un recurso, que se pode incluso un recurso forestal, incluso económico. Bueno, debería que esperar moitos anos, pero para eso hai que organizalas. Ese proxecto de organización das parcelas estaba en marcha e eu creo que o ano pasado houbo 2 forestais, polo menos, que se pediron pola subvención. O que quero saber é se este ano se vai a seguir con ese proxecto ou se abandona o proxecto das parcelas. Vaiche contestar o concelleiro de área. Ángel, por favor. Hola, boas tardes. Seguimos tendo Brigada Forestal, que está traballando en todo o municipio, pois nas rutas que temos homologadas en as parcelas municipais, como dis, e vamos outra vez a solicitala de novo para poder ter Brigada Forestal outra vez de novo durante os próximos meses no Concello, cando estamos atentos ás publicacións que vayan a salir da Xunta de Galicia para acollernos a subvención de novo. Dúas persoas, Ángel. Sí. Alguna cuestión máis? Perdón, a última. Hubo por aí por novembro, quizás, bueno, mellor foi outubro, non sei, que unha persoa fixo unha protesta porque no punto limpo, non digo agora esta época de chuvias, que agora xa isto está totalmente desfasado, sería non é por esta chuvia exagerada, sino que nun momento dado, xa cando chove, hai tempo que se encharca ali diante, entonces, bueno, pues que sufriron, pues non sei se como un tropezón que fora cando se van a tirar os restos forestais. Sei que te comprometeches persoalmente a arranxar o tema, mas o tema non está arranxado. Entón, por eso traigo aquí. Si en realidad... No punto limpio? Sí. No punto limpo, cando vas tirar os restos de podas, que
Entón, aquelo, en lama, o sea, empoza un pouco, o sea, hai que abrir, hai que drenar eso, pero como non está drenado, faise un pouco de lama, hai unha persoa ou varias persoas que esvararon. Sei que ti te comprometeches persoalmente a arranxar o tema, entón quero preguntarche si estás co tema, pero non chegou o momento da obra, ou é que te despistaches dese tema? É dentro do recinto, sí, ahora o recordo, efectivamente, está sin executar e a maior brevidade posible, o concelleiro de área xa está ao tanto, faz ben en recordarlo, gracias, pero indudablemente, en canto podamos, o solucionaremos. Alguna cuestión máis? Non, se non ocupo demasiado tempo, grazas. Benega, por favor. A ver, eu como antes saliu o tema do centro do día, pois recollo o guante e vou tirar un montón de batería de preguntas. Primeiro, evidentemente, o grupo de goberno, neste caso a alcaldesa, dice que require moitísimo traballo, eu non o dudo, pero desde datas que se me deu por apuntar, desde setembro de 24, que tuvo a reunión con Rueda, onde se anuncia na prensa o compromiso para a constitución do centro do día, pois a resolución da alcaldía ordenando os pagos aos vendedores das parcelas é o 5 de decembro, setembro, outubro, novembro, decembro, pois non é tanto traballo. Vamos a seguir un pouco cas cousas. Bueno, perdón. Tamén quero... Eso é unha... Bueno, perdón, termina. Tamén quero deixar clarísima a postura do BNG. Nós sempre defendemos a dotación dun centro de día para o noso concello. De feito, en 2007, 2006, 2008 estaban as parcelas e estaba listo, hasta que houve un cambio de goberno na Xunta e se decidiu arbitrariamente non facelo. Despois, outra cosa que hai que ter moi clara é que se hoxe ten ou non ten un centro de día, pois é polo goberno da Xunta que saliu dese 2009, non é por outra cousa, aí gobernaba o PP. E por terceiro, despois, que a nos, como se está actuando en este centro de día, sendo xente que estamos encantados de que haxa un centro de día, sí que a actuación do goberno con respecto a isto, pois, a nos plantexamos varios interrogantes. Primeiro, e estos son opinións, evidentemente, sí que nos parece que a parcela e un inmoble comprados pois non son idóneos por accesibilidade, por integración no medio, por posible custo económico das reformas, porque iso hai que urbanizalo e demais. Despois, creemos que existen parcelas municipais que se poderían ter sido candidatas a eso sin ter que facer un desenvolvemento. Vos decidistes outra cousa. Tamén, a compra faise mediante adxudicación directa, sin unha licitación ou concurso público. Eu pedín xa a documentación para ver a memoria da alcaldía que o xustifica, porque iso terá que estar moi ben xustificado, son 180.000 euros. E despois, o que sí, con todo isto, nos xorden unha serie de preguntas, non? Primeira, valorou o goberno municipal a posibilidade de empregar algunha parcela municipal, como decíamos, para a construción deste edificio, de ser así cales, porque se desbotaron? Segunda, como e quen chegou á conclusión de que a nave e a parcela mercadas finalmente eran as axeitadas e estaban á venta? Que informes había, como nos enteramos destas noticias, porque é todo moi oportunista. Por que non se fixo un concurso de licitación pública, como decía, para a compra da parcela de edificación para esta dotación? Cuarta, existe algún informe urbanístico sobre a calificación, uso do solo, edificabilidade e idoneidade da parcela? Quinto, no centro da parcela, non sei se sabedes que en medio catastro hai unha casa. Oye, non terá mellor presentar unha moción que estes son rogos e preguntas? Sí, estou preguntando. Sí, bueno, pero teñen outro... Bueno, sí, a mí... De todos modos, mandar hechas por escrito, para que máis respondas tamén, pero bueno, estou preguntando. Bueno, eso, a parcela que se compra ten unha vivenda no medio do recinto, 2.000 e pico metros. Ten distinto código catastral, que se vai facer con esa vivenda? Se lle vai a cortar o acceso? Forma parte de todo isto? Non o teño claro. E despois, se tiveron en contra as contradiccións en metros cuadrados de superficie dos que hai na documentación oficial e no que hai no catastro, porque hai unhas diferencias bastante grandes, de 2.240 metros a 2.400, de 938 a 1.340. Por exemplo, na superficie da documentación da parcela, por exemplo, serían 2.248 metros, pero no catastro pon que son 2.409. Vale, despois a nave, na superficie da documentación, pon 938, no catastro 1340. E despois, nos datos, nos papeles que conseguín eu, se fala sempre dunha única planta da nave, pero no catastro figura como que está dividido en varias. Entón, bueno. E a última pregunta sería se o goberno municipal ten algunha valoración económica sobre o custo da reforma, o derrubamento do que haxa que derrubar, a reurbanización da zona e a construción do centro de día en sí.
Teño máis cousas, pero... Bueno, pois sí, se che parece che contesto a isto, porque senón xa me vou a perder con toda a batería de preguntas que fixeches. Mira, eso é unha visión moi simplista, o que acabas de facer, eso de que son 3 meses de traballo, a ver, eu pensei que falaba máis claro. Primeiro hai que visibilizar, como acabo de explicar hace 2 minutos, hai que visibilizar a necesidade, despois hai que xustificarla. É un traballo inxente, tanto é así que o bipartito en 2 anos non foi capaz de executar eso que vos dixo, o centro de día e as vivendas. O único que se pedía dende a Administración Feijóo, esa que tanto demonizas, era que fixedes unha petición oficial de centro de día, que aquí o único que se pediu foi un centro social, que é completamente distinto. Despois, me dis, quen decide, si é apta ou non? Evidentemente, a inspección da Xunta, porque non vale calquera sitio. Ten que ter un espazo de aparcamento, ten que ter unos metros, unha serie de cuestións. O expediente de compra está impecable. Está aquí a secretaria, se queres preguntarlle alguna cuestión porque non salió a licitación. Bueno, es que non hai tantas naves de 1000 metros en Teo, punto número 1. Despois, os datos que me das de catastro. A ver, catastro, temos aquí unha persoa todas as semanas que ven a corrixir errores de catastro. Estos son documentos oficiais, están tasados. Lóxicamente, hai unha valoración dos servicios urbanísticos do Concello de Teo, polo tanto, non sei se me esquezo de alguna cuestión máis. Se valoramos construir un centro de día dende cero? Non, porque queremos que este aquí a maior brevidade posible. E o máis áxil era reformar un inmoble. Esa foi a cuestión. Polo tanto, non valoramos ninguna outra parcela. Xa valoramos sempre eso. Claro, outra cousa sería que cando nos pusimos a buscar non aparecera absolutamente nada. Costou un montón. De feito, hubo varios lugares descartados por la propia Inspección da Xunta de Galicia. Son funcionarios, non son políticos. A xente que ven aquí é funcionaria. Que, bueno, que se les presupone unha profesionalidade, como ti entenderás. Alguna cuestión máis? O da vivenda esa que figura no medio da parcela, eso como vai quedar? E que problema tiene eso? Está invadido dentro do centro de día? A ver, ninguno. Si non yo encuentra ni a secretaria, ni o notario, ni o arquitecto, ni a Xunta de Galicia, tampouco llevo a poner... Sabes que tiene un perímetro. Sí, nos preguntamos máis que nada, porque se entendemos que esa zona é a que dá acceso a todas as naves laterais e ao edificio que, bueno, a nave que se convertirá en centro de día, ou que sexa, entendemos que esa casa queda no medio. Un centro de día entendo que é un recinto que ten que estar máis ou menos controlado. Entonces, xa veremos os informes técnicos e xa o discutiremos no futuro, pero... Efectivamente, e aparte deso va a haber un proxecto que é o que estamos esperando para... outra cousa que me preguntabas, a dotación. Estamos co proxecto que está facendo un estudio, lóxicamente, porque aquí non temos capacidade para facer un proxecto sobre centro de día, terían que deixar o demás, e aquí temos un montón de obra, que vos además vides as mesas de contratación e o sabedes perfectamente, e, polo tanto, en canto cuantifiquemos eso, sin ningún problema, os presentaremos o proxecto e os diremos o custe, non hai ningún problema en eso. Alguna cuestión máis? De todos modos, co tema do centro de día volveremos preguntar, porque pedín máis documentación, porque como saliu... Sin problema, aquí aí todo atrás, es transparente. tampouco vamos recibindo as cousas como podemos. Entón, según vayamos tendo dúdas, evidentemente, como represento unha parte da veciñanza, as exporei. E sinto que che parezcan moitas preguntas, pero son... No, o que dicía é que a lo mellor te compensaba máis facerlo non en rogos e preguntas. A mí non me molesta para nada, podes facer estás no teu dereito, faltaría máis. Bueno, seguindo un pouco, sí que... Bueno, tuvemos noticias hai pouco que nesta temporada o novo depósito de vehículos que se fixo aí onde está o centro o Punto Limpo, que sufriu algún tipo de acto vandálico. Entón, o que sí que queremos saber é se se vai tomar algún tipo de medida, de vigilancia ou de algo para evitar que se produzcan novamente, claro. No, agora mesmo este expediente está para reparar no seguro, porque o Concello ten seguro, lóxicamente, como é doado así, evidentemente.
Agora mesmo, cos policías, aínda que estamos incrementando a plantilla, non podemos destinar a vixiancia. Haberá vixiancia que boamente se poda, indudablemente. Ti dixo que o depósito que se iba a facer en Lucí e que puso para aí. Ese mismo, sí. E non hai, se me ocurre a min agora, non hai posibilidade de aí instalar algún tipo de cámara para polo menos que queden registradas as O cousas? estamos valorando. Vale. Pero, a ver, pedir autorizaciones dese tipo implica moitas administracións, porque tamén hai que ter en conta, bueno, xa o sabemos aquí, a lei de protección de datos, hai xente que se niega que se lle graven, bueno, temos que pedir unha serie de permisos, pero sí que é verdad que o estamos valorando. Pois o que sí, así que me gustaría ter unha resposta de por que a nova plataforma de mail que usamos no Concello por que non está en galego. A anterior estaba en galego, a nova licitada dos servicios de email, tú entras no email e non tes forma de poñelo en galego. É certo, nos falamos en galego, escribimos en galego, eso evidentemente non mo traduce, só faltaba, pero eu non teño o que é o servicio de gestión de mail en galego. E sí que me parece extrañísimo, porque miras as opcións de idioma, tes catalán, portugués, checo, pero non tes galego. E, oye, falaches cos servicios informáticos? Porque eso ni depende de mí, nin do as indicacións. Pero pregunto eu e che direi. Pois si podes, porque eso realmente, a non ser que nos refleja que non se apostan moito polo galego, porque se sale un novo concurso licitando un servicio de email e non está no noso idioma, pois eu creo que é un despiste grande, que eu entendo archivo e arquivo, pero entendo que non nos poñedes fácil vivir en galego, e isto vai un pouco a xogo cas mocións que traíamos con respecto á lingua e a visibilidade que hai na lingua na sociedade, que estas cousas tampouco axudan. Bueno, vamos a ver, eso falarei co informático, lle trasladarei o teu parecer, pero xa che digo que a política non está de por medio, que erras o tiro. Eu entendo que cando se licita un novo servicio se pode poñer que ten que estar en galego, pero que a política non está polo medio, vale. Siguen os meus compañeiros agora. Ben, boa tarde. Eu tamén traio varios rogos ou preguntas que nos van chegar veciños e veciñas. O primeiro que nos gustaría era solicitar a retirada de árbores e a reparación de varios camiños que dan acceso, neste caso en Tribaldes, porque ao final, pois, co mal tempo, caeron moitas árbores e non dan pasado, por exemplo, tractores e demais. Ademais, por unha desas leiras, pois pasa a leira ou camiño, a ruta da Batalla de Cacheiras e tamén varias de BTT, entón, para informar diso. Pois sí, gracias. Pouco a pouco intentaremos restablecer a normalidade. O que pasa é que, volvo a dicir o mismo, sinto a molestia para os veciños, que además somos conscientes, pero bueno, facemos cos medios que tenemos o que podemos. Nos saímos de unha e hoxe pola mañana casi tivemos que suspender as actividades, despois resulta que non era alerta naranxa, bueno, en canto podamos. Sí, por suposto, somos conscientes de que a condición meteorolóxica é a que é. Sí. Por outro lado, sí que nos gustaría reiterar esa necesidade do arranxo da arqueta da torre, pois que trouxemos en pasados plenos, pois os veciños dinos que se puxo un cono en riba e que ao final é unha zona na que pasa bastante xente que é algo perigosa. Entón, iso. Na torre, na arqueta da que xa falamos. Espera, sí. Cerqueiro. Dixéronos que seguía así hoxe. Si, foi augas de Galicia, de Teo, confirman de que non é nosa, non recordo, vou no buscar, non recordo se era de Telefónica ou de Luz, creo que era Telefónica, non estou seguro, deuse lle aviso á empresa correspondiente, pero nos municipalmente non podemos actuar aí porque non é competencia nosa. Así que aseguramos, señalizamos para que efectivamente nadie sufra un percance ali, seguiremos outra vez en riba, pero non somos nosos que debemos dar solución. Vale. Es que de feito nos en un principio, é verdad que o fixeches ti, además, xa non me recordo, dixemos que dábamos aviso, pero claro, nos encontramos con que non era. Gracias. Vale, moi ben. Logo unha pregunta, se tedes pensado de cara a un futuro facer algo cos postes das farolas que hai pola Burga en Pontevea, Xermeade, non vou entrar niso, pero xa que están sen utilidade, ao final dan unha certa mala imaxe polo paseo, se nun futuro tedes pensado facer algo con iso ou van quedar aí? Temos pensado, de feito, esa zona dentro das accións que temos de posta en valor do patrimonio, facer unha opción, pero non só deso, sino global, de mellora, lóxicamente. Vale.
Tamén varios veciños e veciñas insisten en que en algunhas zonas que se pode revisar as luminarias públicas, porque hai zonas que polas mañáns ou así está totalmente escuro en certos momentos do día, como por exemplo na Rúa Meneiro, en Augas Mansas. Boas noites. Sí, a verdade é que, bueno, co tempo que está habendo, pois si temos bastantes incidencias. Estamos facendo todo o que podemos, contratamos unha empresa externa porque nos bota unha man para correxilo o antes posible. Vale. Vale, Rúa Meneiro, que, bueno, creo que se me pasaron un aviso. Non, de antes xa. É de antes, Vale. Pero, bueno, vale. tomo nota. Vale, finalmente, unha última cousa que nos din que en Augas Mansas que levan xa unhas semanas, que tampouco é de agora do temporal, ademais, que a auga da traída, que sae moi sucia, moi turbia, para ver se podíades revisalo o servizo de augas. E avisaron aquí ao Concello? Penso que sí, non? Eu imagino que sí, porque dixeron que levaban varias semanas. Sí. A ver, se me dades un segundo repaso, porque Sí. imaginademos como tomos o grupo de Claro, WhatsApp, no as sé, incidencias. no sé. Estos días, eu sei que hubo que ir a purgar a bastantes sitios efectivamente estes días, pero vamos, eso vais inmediato. É dicir, no momento que nos digan hai auga turbia, vamos correndo a solucionar o tema. Vale, que a nos o que nos dixeron era que pero non vos iso que preocupedes leva... que o confirmo mañán, dende logo, por suposto. Vale, non hai problema. E sobre todo confirmade eso, si deron o aviso, porque a ver, unha cousa é que pasara onte e avisen No, no. a vosotros, igual que nos poden avisar a nos o demais, e outra cousa é que leven unha semana. No esperedes, cando sexa unha cousa así de saúde pública, avisade en canto tiñades coñecemento e sobre todo decirlle aos veciños que, por favor, que chamen ao Concello. Vale, pois nada, iso é todo pola miña parte. Segue Óscar Ando. Óscar. Bueno, boa noite. Pola miña parte, vou comezar con unha que é un poquinho máis longa, porque a finais do ano pasado saiu novamente a exposición pública o proxecto de aproveitamento de reapertura das minas de Touro e Opino, da mina de Touro e Opino, presentada por Cobre San Rafael. E unha vez que examinamos os documentos presentados pola empresa, decatámonos de que o proxecto é esencialmente o mesmo que había no ano 2017 e que foi rexeitado ou que tivo unha declaración de impacto ambiental negativo. A extensión son agora mesmo, según este proxecto, 812 hectáreas, superiores a 689 que se presentaran no 2017, debido a que se inclúe o depósito antigo de estériles. A forma de extracción é a mesma, unha mesma minería a ceo aberto, co mesmo método de separación de cobre, as mesmas cortas, mesmo a mesma cantidade de material a extraer e a cantidade de cobre a producir. E tamén os mesmos anos, 14. Non cambia tampouco a cantidade de refugallos xerados e a construción do depósito de estériles e o de recheo das cortas, que vai a ser superior, así como das antulleiras. As afectacións que se denunciaron no seu momento, cando se presentou o anterior proxecto, mantéñense, e os impactos ambientais que naquel momento se denunciaban tamén siguen facendo imposible a compatibilización das actividades cun mínimo de respeto ambiental. En que nos afecta ao Concello de Teo? Pois a eliminación de mananciais e, sobre todo, a posibilidade de contaminación nas captacións de auga e a contaminación do río Ulla, que pasa por este Concello, así como a construción daquel depósito de residuos que pode facer altamente contaminante a actividade extractiva, así como o impacto paisaxístico das entulleiras e a posibilidade de derrubo das mesmas sobre o propio río Ulla. En canto ao impacto económico, é evidente que unha actividade mineira desta envergadura supón un problema para as explotacións agrogandeiras, dado que ameaza a base territorial, e ao mesmo tempo tamén a posibilidade futura de proxectos de carácter agrícola e gandeiro. Ao mesmo tempo, unha hipoteca para calquer outro tipo de proxecto deste tipo. A minería proposta non vai a supoñer ningún tipo de tecido productivo, incremento do tecido productivo da zona, xa que só achega algúns postos de traballo temporais de baixa cualificación e que non compensan, desde logo, as posibilidades de dano que pode xerar no futuro. Este tipo de minería, que ademais é de carácter extractivo, é propia dun período anterior que non se adapta para nada aos modelos de xestión tanto de residuos como de xestión mineira do século XXI e que é fundamentalmente extractiva e non supón unha transformación do material.
Sí. Es que estás utilizando o tempo de regos e preguntas para hacer unha exposición como se fora unha moción. Vale, E eso non remato. se pode facer. Remato. Conclúe un pouco a donde queres ir, sobre todo Remato. para que non nos perdamos. Remato. Tendo en conta a posibilidade de dano que pode producir esta explotación mineira, propoñemos ou rogamos ao Concello de Teo que xere un anuncio público para o período de alegacións que ainda está en vigor e que o propio Concello formule unha alegación a respecto dos impactos que poida xerar esta actividade mineira para o propio Concello, para os acuíferos do propio Concello. Pero mira, es que eu nesta deriva onírica teu perdeime. De que me estás falando? Porque non sabemos de que falas. Deriva onírica? Home, vamos a ver, eu estou falando de que se vai a reabrir a mina de Touro e do Pino, que ten un impacto sobre o río Ulla, creo que quedou bastante claro. Por outra parte, perdón, que remato, estou solicitando do Concello, ou rogando ao Concello, que se faga unha alegación a respecto do impacto que podes producir sobre o río Ulla. E segundo, creo que o Concello debería facer un aviso ou poñer en avisos aos veciños que poidan verse afectados e que formulen as alegacións que estimen oportunas. Estou rogándolle ao Concello que poña ese anuncio para que os veciños poidan facer esas alegacións. Creo que é bastante claro e non hai ningunha deriva onírica no que dixen eu. Agora, aínda que ti penses que non, sí que quedou máis claro. Estaba argumentando... Despois de todas... Claro, pero es que isto non é unha moción. Estos son rogos e preguntas. Óscar, non se pode utilizar o tempo en eso. En esta parte, me refiro. Despois, non sei se nos podemos facer alegacións en ese proceso. Mirareino coa responsable xurídica e estudiarémolo. Pero, evidentemente, todos os veciños afectados poderán facer alegacións, se é así, se es que están afectados, claro. A miña argumentación iba a respecto da posible impacto que o Concello de Teo como Concello pode ter neste tema. Pode ter, evidentemente. De momento non está en marcha. Pode ter. Alguna cuestión máis? Sí, teño un par delas máis e remato. Bueno, outra das que tiñamos era que solicitábamos que o parque da Casa Común de Lucí deixe de ser un almacén e que se poña ao servizo da veciñanza, porque consideramos que ali non todo está ao servizo da veciñanza. Mira, eso é totalmente provisional. Ademais, xa vedes o que ten, que son os contenedores marróns, tanto que te gusta o medio ambiente, tiñas que estar moi contento. Polo que vamos a incluir a fracción marrón como marca a lei europea e efectivamente non o tomamos como un almacén baixo ningún concepto. De feito, ali por o anterior executivo estaba proxectado un aparcamento de vehículos e nos o levamos donde pensamos que debe de estar, ao lado do punto limpio, non un núcleo urbano. Polo tanto, somos conscientes de que eso non vai a quedar así, e entendo que ti tamén, porque, lóxicamente, se vamos a unha subvención para conseguir contenedores marróns a fracción marróns, non nos vamos a deixar aí, non che parece? Estamos esperando a finalizar os trámites que teñen que finalizar aquí os funcionarios para o contrato de lixo. Continúo. Gústame o medio ambiente, pero considero que é unha cuestión política, non é só unha cuestión de gusto. Pero ese é o problema. Hai cousas que non son susceptibles de politizar, aínda que nos queiran. Decidir onde se coloca unha mina e decidir onde se botan o lixo sí que é unha cuestión política. Continúo. Por último, comentamos que, xa o comentáramos aquí en algún pleno, que a ver se podían liberar os aparcadoiros dos espazos destinados ao apartadoiro do bus na zona de diante do Canaleto, que xa o comentáramos unha vez. Os apartadoiros do bus, que xa o comentáramos unha vez, que siguen ali ocupados, entón era a ver se podíamos liberar aquela zona. En canto podamos. A concelleira está en elo. Non sei se o comunicaxe xa a empresa. Sí. Es contestarlle. Vale. Está comunicado e en canto podamos. PSOE, por favor. Sí, bueno, 4 cousiñas. Onte tivemos Consello Escolar no CEIP da Igrexa de Calo e volveu a haber queixas pola limpeza.
tanto no interior e neste caso fixeron fincapé no exterior, no patio. Incluso comentaron varios profes que hai momentos que teñen que recoller o lixo os rapaces e os profes e que non se valeiran suficientemente as papeleras, están desbordadas bastante asiduamente. Isto por un lado. Bueno, pues contestamos a esto. Sí, como queirar. Somos conscientes de que hai un problema de limpeza, de feito, bueno, vamos a tomar as medidas oportunas internamente, porque además temos, ali tamén se dixo concretamente onde venía a problemática, esperamos estar en la vía de solución. Vale, seguimos no cole de Calo e volvo a preguntar polo arranxo do patio cuberto. Seguimos con problemas, sobre todo con tantos días de choiva, non poden salir os rapaces porque está totalmente cheo de charcos. Esta petición se fixo xa antes do verano para que se incluíra dentro das obras deste verano nos coles. Entón, non sei se tedes algo previsto, aunque sea algo temporal, mentres non se fai o arranxo grande do cole. María? Volverei falar cos técnicos da obra por si eles poden anticipar algo, pero en realidade esperamos que poida solucionarse. Claro, agora mesmo a obra aínda non comezou. De todas formas, revisarei a ver se temos algunha forma de que se poida arranxar para que non se vexan afectados os rapaces. E falando da obra do cole, non sei se sabemos, onde preguntaban no Consello Escolar, se temos data para comenzo das obras. Está en licitación, non sei se rematou o plazo, pero xa está. Vale, outra cousiña. Vin que hai unha licitación xa, porque me comentaron varios pais que se tuveron que suspender as actividades de patinaxe no pabellón Ezequiel Mosquera por mor da choiva e demais. Entonces vin que xa se iba a licitar o non sei xa se saiu a licitación para o arranxo, sí. E ten... Hombre, non, ten que pechar a licitación primeiro. A ver, hai unos tempos marcados, como sabes, vamos, estamos intentando facer o máximo posible porque somos os máis interesados en que eso non se produza. Na pista esta que falamos no pleno anterior que se asfaltou detrás do CEIP da Ramallosa, estuve vendo que quedou un poste no medio da pista. Non sei se hai previsión de que se retire, digo porque un poste similar creou polémica en legislaturas anteriores, que quedaba aí no medio, non sei se... De que o poste exactamente? Non cho dixeron? Sí, sí, de Telefónica. Porque claro, ti sabes que hai cousas que nós non podemos tocar. No, por eso vou... E o poste creo que de Telefónica. Non estamos seguros, miraremos, pero si quedou ali... Parece que Telefónica. Vou a isto un pouco con retranca, porque hai uns anos algo así similar pasou con un poste que quedou no medio da pista en Pite. E, bueno, entendo que houve fotos, incluso con algún concelleiro que ahora está en goberno. Entendo que, bueno, que todos nos damos conta de que a veces non depende de nós que se podan facer estas cousas, non? Quero simplemente recordar como anécdota aquela intervención en O sea, que te dá igual que o poste siga ou non? Para nada, pero bueno, o feito que en aquel momento, ahora non se lle dá importancia, en aquel momento se lle dou moito, incluso hubo publi reportaje con foto de algún concelleiro ou concelleira señalando el poste de Pite. Digo porque ahora non hai fotos señalando el poste, pues por eso se podía señalar. Bueno, igual. pero podes facer xa estás a tempo, non, digo que a podedes facer vos que fostes os da foto anterior. Eu simplemente o reclamo en pleno. No, eu non saí ninguna foto porque non me acordo ni do que estás dicindo, Pero sí que hai xente que se acorda. E a última que teño, me chegaron unhas fotos sorprendentemente, non sei, me imagino que teredes resposta, que hai uns palés na Casa Común de Oza cheos de as presuntas axudas que se recaudaron para enviar a Dana ou a Valencia. Non sei que se vai facer con isto, se siguen ali. Non son presuntas, son axuda que se recolleu por concretamente o Protección Civil polos voluntarios
Eles manifestaron ao concelleiro que tiñen arranxado o transporte, finalmente non foi así, pero bueno, estamos en vía de solución. Igualmente decir que, aínda que nós xa tiñamos solucionado eso que os voluntarios dixeron que sí, despois fora que non, bueno, que non pasa nada porque eso nos pode pasar a cualquera. O importante é o que, pois bueno, exactamente o que a voluntade de axudar. Creo que o concelleiro falou tamén incluso con alcaldes para un pouco, vamos a ver, se trata de axudar, non de parecer que axudas e mandar as cousas e a saber, non. Nos han pedido un tempo para organizar o envío e estamos precisamente nelo. Non sei se queres aportar alguna cuestión máis, pero esa é o certo. Unha cousiña que me sorprendeu, que me comentou, que está á vista e acceso da xente. No, bueno, acceso non, eso está nunha casa común que está pechada, cando que hai actividades, se deixa a chave, se faltan cousas sabemos que na estado, non é dicir, non está aí, na rúa, non hai que tampouco dramatizar. Sí, bueno, xa sabemos que hai xente que en vez de dedicarse ás actividades está por ali mirando, claro, ese é un problema, sí. Pero nas casas comuns non entra calquera cando lle dá gana. E aparte, suelen ser asociacións que xa van, pues, por exemplo, todos os martes, son veciños que non, en ningún momento se pon en dúbida a nadie, pero menos a asociacións que van ali todas as semanas a facer as súas actividades. É dicir, é verdad todo o que dixo a alcaldesa, non, é que non teño nada que ampliar, salvo que efectivamente ten que haber unha organización en todos lados, pero sobre todo cando hai unha catástrofe, non podes chegar ali e soltar 50 palés cada concello, imagínate. Entón, bueno, hubo un problema de logística, pero estamos nelo e en breve xa dará aí dentro. E o problema realmente non foi directamente do Concello. Que 3 meses despois eso seguirá ali simplemente. Pablo, Monse? Bueno, pois damos por rematada a sesión. Boa noite a todos.